A provincia de Pontevedra lidera os datos de turismo de toda Galicia. Así o confirmou hoxe a presidenta da Deputación. Aínda que as cifras rexistradas neste verán foron máis baixas que as de anos anteriores pola crise da Covid, Pontevedra conseguiu rexistrar uns datos superiores do que prevían os hostaleiros. De feito, en sectores como o de turismo rural, incluso se chegaron a superar as cifras de anos anteriores, acadando o 100% de ocupación na cidade do Lérez. Son datos extraordinarios. En xullo rexistrouse unha ocupación de 9,3 puntos máis que a rexistrada en xullo do 19, cando chegou ao 56,7. En agosto mantense os datos do 19. A ocupación media nos meses de verán ascendeu un 54,4%. Por comarcas, a de Pontevedra rexistrou un 45% en xullo e un 61% en agosto. En canto a Boavila, as cifras ascenderon ao 42,4% en xullo e ao 63% en agosto. Con picos na primeira quincena que superaron este 63%, incluso hai datas onde chegou ao 90% de ocupación. Nestes 2 meses, a comarca do Salnés acadou un 49,5% en xullo e un 62,1% en agosto. De feito, neste último mes, en lugares como Sanxenxo, chegouse incluso ao 65,5%. Unhas cifras que, segundo a presidenta da Deputación, demostran o esforzo que realizou este sector por fortalecer o turismo na nosa provincia. Estou segura que ten moito que ver con esa imaxe que levamos transmitindo dende hai 5 anos de que Rías Baixas, de que a provincia de Pontevedra é un espacio de turismo sostible, moi ligado ao patrimonio, ligado á cultura, ligado á natureza, tanto da costa como do interior, con unha paisaxe maravillosa, con unha gastronomía de enorme calidade, moi ligada ao produto, moi ligada a unha forma de facer tradicional e que eso, en tempos de Covid, pois fai que teñamos unha enorme credibilidade que permite ter estes datos, non? Que sendo peores, pois bueno, son moito mellores que os da maioría dos destinos turísticos galegos e de España. A meirande parte dos turistas procedían do resto do Estado, principalmente de Madrid, País Vasco, Navarra e Cataluña. O turismo estranxeiro quedouse por debaixo do 5%.